Que tal? Moi boa noite. Chegase a data da Feira do Grelo, ese domingo de Entroido, por tanto, hai que falar desta celebración, sen dúbida, sen llera, na nosa localidade, na que fomos pioneiros e na que somos referencia co Grelo. Teremos o 21 e 15 de febreiro, e para falar dela, estamos precisamente tamén coa concelleira de Turismo, co Elena López. Moi boas noites, que tal? Moi boas noites. Pois falamos dunha feira que vai camiño, e dixe moi axiña, pero é unha auténtica exageración, camiño do medio século. Sí, xa ten unha longa vida esta feira, das pioneiras na comarca, é un produto que nunca defrauda nestas datas, así que procuramos estar á altura desta efeméride, dos 45 anos. Que pasa que, non sei, cando se escolleu aquelo naqueles tempos de Xaquín, de Xaime, etc., optaron polo Grelo, me parece representativo, pero claro, todo o que leva ao redor do Grelo a través do cocido dá un traballo tremendo, porque ao final quen pon Grelo ten que poñer cocido. Xusto. Cocidos, freixós, que non poden faltar, e aquí nesta terra pois gustan moito. Bueno, é todo unha festa en torno ao prato. Temos o Grelo como nome da feira, pero realmente, ben como dis tú, é un montón de traballo detrás, de cocido, de freixós, de persoas que producen esos alimentos, que é o que queremos poñer en valor tamén nestas edicións das feiras, e bueno, a disfrutarlo sobre todo na mesa, a hora de comerlos, lóxicamente. No só entre Elena, cando nacía esta festa, pois non era nada novidoso facer unha festa dun produto gastronómico, todo o mundo quería topar o seu produto. O que si o foi a forma de facelo, porque xa do principio aquí se apostou por algo máis que tan só ese xuntarse, vender e comer. Hai un montón de actividades paralelas, isto é unha grande exigencia para vos, pero creo que estades contentos con seguir nesta liña, non? É unha feira cultural e gastronómica, entonces esa importancia da cultura na nosa mesa hai que trasladalo tamén pois ao acompañamento da feira en actividades. Si que é certo que hai outras feiras do Grelo, pero como ben dis tú, vender o produto e comer e compartir unha mesa, non? Os veciños, as veciñas dese lugar e da contorna. Non, si que se vai un poquinho máis alá e se intenta vestir a feira con actividades. Moitas veces tamén é por facer esa divulgación da importancia do sector primario. Nestes últimos anos, o que queremos trasladar dende o Concello é que non é xente que ven aí e vende un produto simplemente. Detrás desas persoas hai moitísimo traballo, hai cuidado do territorio, hai promoción de produtos locais e da economía local que hai que trasladar aos consumidores. Ao final, estas feiras teñen que valer de escaparate para as persoas produtoras dos alimentos, pero tamén para facer ver que é unha economía que xenera moitísimo e moito máis que pode xerar. Queremos dar a coñecer tamén a xente nova, a emprendedores que queiran iniciarse no mundo tamén da agricultura, da gandeiría, pois que hai unha oportunidade moi grande no noso Concello, porque o Concello das Pontes, bueno, é industrial e vai seguir sendo industrial, pero tamén somos o concello máis grande, máis extenso da provincia da Coruña e temos un territorio maravilloso que pode producir moito máis alá diso. Cando falamos de feiras en As Pontes, feiras gastronómicas, se pensamos, a parte de no Grelo, nos cogomelos ou, por exemplo, no queixo no mel, seguimos na mesma. Podría haber quen di que son unha excusa para facer o resto da festa, pero máis ben son un motor para facer o resto da festa. Exacto. Hai que ter o produto, o recurso do noso monte, do noso campo, ten que estar, é o foco principal da feira, non? É o recurso ao que hai que dar valor e prioridade, e despois vistes esa feira con esas actividades que tamén atrae xente, non? Porque moitas veces, ti si ves o anuncio, hai unha feira da filloa en Lestedo, non? Que é famosísima e que tal. Pero, bueno, o mellor a xente non lle gusta a filloa, non vai a Lestedo a comer a filloa, simplemente porque non che gusta un produto. Sin embargo, tú vas a unha feira, atopas unha diversificación de produtos, o mellor non che gusta a filloa, pero vas, miras, buscas, e ao final acabas entendendo como se fai ese produto, o que costa, en fin, é un atractivo o de ter outras actividades ao redor, porque con esas excusas tamén a xente vai e aprende como se fan as cousas, coñece os produtores de primeira man. Aquí estamos planificando a feira, os produtos que veñen, estamos lle dando prioridade aos que teñen unha artesanía alimentaria, o que teñen un produto de calidade, lóxicamente, e tamén na artesanía de Galicia, primeiro produtores locais e despois vístese tamén con xente que quere vir da contorna ou de outros lugares de Galicia e que queren vir a vender aquí. Entón, uns chaman a outros e iso xenera un valor engadido que ao final os produtores de Grelo de aquí das Pontes e da comarca que se achegan van ter moitísima xente ao seu redor que pode coñecer o seu produto. Se falamos de que os nosos produtos agropecuarios son bastante máis do que recoñecemos, do que sabemos, dinamizadores da nosa economía,
as feiras son dinamizadores tamén desta economía esta fin de semana, non é máis que ver que a día de hoxe quen queira encargar para comer nun establecemento dos clásicos igual xa ten complicado. Totalmente, claro, eso vese moi ben na hostelería local, non sempre nos din, facemos enquisas e así non lo trasladan, que os eventos que se fan e sobre todo isto, a feira do grelo, do mel e do queixo, a feira de fungos, atrae moitísima xente, non só ese día concreto da feira, tamén os días previos ou despois, pois sí que se palpa e vese na prensa e a xente fala, é a época dos cogumelos nas pontes, vamos ás pontes que hai cogumelos, vamos ao grelo cocido, onde comer un cocido? Outro día facíame un comentario dunha señora que decía, oye, temos que ir ás pontes, que seguro que dan cocido, que ali ten que estar moi bo cocido. Porque sonalles, e nunca viñera a Feira do Grelo, pero sonalles que hai unha Feira do Grelo que cumple a 45 edición este ano, pois ten que estar moi bo cocido. Pois claro, eso todo atrae moita xente, dinamiza non só o sector da hostelería, sino que todo o que se beneficia ao redor do sector servizos do Concello. Ao final non podemos esquecer que é unha feira, é amosar o produto, por tanto, expoñelo e vendelo, evidentemente, pero aparte ese eido expositivo creo que ten que estar tamén, e así o facedes, ti apuntabas antes o didáctico e o lúdico. Sí, é moi importante que a xente chegue e que se vaya con bo sabor de boca, non? Entonces, unha feira gastronómica tes que poder probar o produto, para iso tamén contamos outro ano máis coa colaboración de Boaga, da Federación de Razas Autóctonas, o noso veciño e amigo Antonio Díaz pois vai vir para cociñar e dar a degustar algunhas tapas que teñen que ver pois eso, con produtos con razas autóctonas de Galicia. Entón, promocionar, eles van estar ali para asesorar a todas aquelas persoas que se acheguen pola súa carpa, que pregunten, que teñan curiosidade, como se poden criar o mellor este tipo de razas, que rendemento teñen, como se poden cociñar, onde podo mercar ese tipo de carne, que é de confianza, de quilómetro cero. Entón, por unha parte está a parte gastronómica, que sempre atrae, sempre gusta, e co que tes que quedar, e despois están os técnicos, a parte técnica, coa colaboración con Alex, da Oficina Agraria, que estivo tamén, que pasou por aquí, eles, pois, profesionalizar o sector, non? Ás veces, moitas veces, é unha venta directa, xente que se dá de alta por excedentes agrícolas ou que non teñen na súa mente, non, nas xeracións anteriores de dedicarse profesionalmente a isto. Agora hai un cambio de xeración que ou ben se fan cargo das explotacións que tiñan seus pais e seus avós ou emprenden esas persoas por si mesmas. Entonces, queremos ter esa información a súa disposición de que hai persoal técnico no Concello das Pontes que pode asesorar a estas persoas que queiran emprender ou que queiran asumir unha explotación que xa tiñan na casa. Por outra parte, a parte gastronómica de degustar esos produtos na Feira do Grelo, a época do cocido, no entroido, pois que poidan coñecer produtores de proximidade que aunque lles poden mercar esos produtos. E despois, pois eso, música e diversión, que para iso é a Feira do Grelo e o entroido. Iso estaría un pouco no eido da programación cultural que acompaña a festa. Con respecto á festa propiamente dita, tenemos os expositores vendendo grelos, outros produtos agropecuarios, tenemos Boaga, tenemos evidentemente esa oportunidade de comer o cocido na propia carpa. Non sei que máis podemos salientar este ano. Sí, pois mantemos o formato de anos anteriores, coas jaimas que se poñen na rúa Ramón Cabanillas, con produto de artesanía de Galicia, artesanía alimentaria de produtores de... Este ano, por exemplo, visitanos como novidade un produtor, un gandeiro que é de Ourense, de Cenge, que elabora e transforma produto de porco celta. Está agora mesmo, esta semana, en Madrid Fusión, presentando o seu produto. E, bueno, ten un produto moi exquisito, que eu proveino, tuve a sorte de probalo, e a verdad que transforma o produto, dalle un valor engadido, entón tamén é para dar a coñecer que o produto do sector primario tamén transformando, pois engades un valor importante e que o consumidor ao final pois agradece. Na época do cocido, ter tamén unha raza como porco celta, pois é moi interesante. Vende artesanía de Galicia, xente das Pontes e tamén de fora que vende as súas bisutería, roupa ou xoiería, e despois o produto, sobre todo, o grelo, produtos locais de grelo. Na carpa da Praza de América o domingo haberá ali o concurso, ata as 11:30 da mañá estará facendo o xurado a valoración do concurso de cestas, que este ano parece ser que hai boa colleita de grelos, así que esperemos que haxa unha alta participación. Na Avenida da Coruña, como todos os anos, a Freixoeira, onde se poden ir a comprar os freixos toda a xente, os amantes dos freixos, que son moitos nesta vila. E con paciencia. Con paciencia, que dan os que dan.
Boaga tamén estará a continuación da Freixoeira na Avenida da Coruña con esa exposición de razas autóctonas. Traerá este ano, como hai a alerta de gripe aviar, o mellor non pode vir galiña de Mos, ainda esperaremos ata o último momento, pero sí que haberá vaca cachena e limiá con xente de produtores daqui da comarca e das Pontes tamén, ovella galega, puraga, que estará presente tamén con poldro, como non Antonio Díaz ali facendo a degustación. Tanto o sábado como o domingo a mediodía haberá ali degustación de balde para a xente que queira probar estas razas autóctonas. E como sempre, o menú degustación na carpa de Santa María, que ten un prezo de 25 euros o cocido, e que se fai na carpa de Santa María o domingo ao mediodía. Falabas agora de sábado e domingo, e son as características, eu creo que importante esta feira. Diferenciosa por ser ambiciosa, e esa ambición pasa por sacala do mesmo día, é dicir, ninguén saca o domingo, pero a maiores xa temos actividades o sábado. O domingo é o día grande, sempre se falou, tanto en fungos como sempre hai esa dúbida de si se aposta só por o domingo como día grande. Entón, tamén depende moito do tempo, son datas, tanto outono como agora que pode vir moita choiva, entón o mellor, se o sábado ven un bo día, a xente vende máis o sábado que o domingo. O moitos escapan o día grande, prefiren vir o sábado porque merca máis. A xente que ven o sábado, o domingo mellor ven moita xente de paseo, e ao final non acaban mercando os produtores e as produtoras da feira. Entón, ao final decidimos manter os 2 días, porque así hai para todos, a xente que ven vender non supón un esforzo para eles, porque queda seguridade nas jaimas e nas carpas pola noite, entón poden descansar tranquilamente e retomar o domingo. Entón, por ampliar un pouquiño e dar servizo a xente que ven comer, crear ese destino das Pontes como un sitio gastronómico, tanto nas feiras gastronómicas non é vir só o día da feira, sino acompañar. Vamos ás Pontes a comer un cocido, vamos ás Pontes a comer os cogumelos. Por iso, sábado e domingo complementanse moi ben, e tamén para o comercio local que haxa esta feira, poidan abrir o sábado eles tamén nos seus establecementos, pois tamén teñen, esa xente que ven á feira pois tamén repercute nas súas ventas. Entón, sí, é un pouco ambicioso ou faise o esforzo destes 2 días, pero sempre se fala coa xente que ven os primeiros, os protagonistas, que son os produtores de grelo neste caso, inda que o domingo é o día grande, os que veñen a vender tamén agradecen que o sábado haxa feira, porque depende un pouco tamén da climatoloxía, moitas veces véndese máis o domingo, outras o sábado, entón, pois así, eu penso que se reparte moi ben. Ti falabas de vender eses días, evidentemente a xente quere vender, pero ás veces, aunque un non venda tanto, se vai encantado de poder amosar, porque como cidadáns descubriu moitas cousas que non vemos no día a día nesta feira. Sí, pois sempre se fai unha labor de saber, de escoller esa xente que fai as solicitudes para vir á feira, pois ir tamén renovando un pouquiño, porque é importante que as persoas consumidoras que veñen a mercar a feira e a ver, que vexan un pouquiño todo o que hai. E sobre todo xente que descoñecemos, que están aquí ao lado ou que son das Pontes, que teñen un produto de calidade, que sin embargo non están expostos, non teñen unha tenda física. Entonces, saber e coñecer ese produto e a importancia de mercar ese produto que nos ofrece ese produto de proximidade é importantísimo, para, primeiro, pola nosa saúde, pola nosa alimentación, o primeiro, porque é un produto que che genera confianza. E, por outro lado, para que os cartos queden aquí na comarca e poidan seguir traballando e producindo os alimentos que nos consumimos, lógicamente. Falabas de que se prevé unha boa colleita, esperemos que non nos fastíe unha xeada ao final, é certo que estivo chovendo a tempo para que podan vir os grelos bos en abundancia, pero evidentemente non falas por falar, supoño que xa falaches con produtores, estás vendo as sensacións, a xente está animada, non? Sí, están animados, ainda falei agora pola mañá cunha produtora local, van ir ao concurso de cestas, van a vender, a priori, como ben dís, salvo catástrofe climatolóxica, esperamos que haxa unha boa asistencia e participación na feira este ano. Supongo que tamén isto xa case no persoal ten que ser unha mágoa, que non se mate a traballar, que prepare, que organice, e que logo dependa tanto simplemente de abrir a ventana e ver se choveu, non? Porque depende para os grelos, para a xente, para todo. Pasounos en fungos e cogumelos o ano pasado, no 24, que houve unha cesta só no concurso porque non había cogumelos o día da feira. Entón tamén se valoraba se desplazar o día da feira para setembro, pero claro, cando dependemos
da climatoloxía, das condicións, por iso hai que valorar moitísimo o traballo que se fai no sector primario, porque non é ABC, ti botas as contas, pero despois depende de moitos factores externos e o traballo de recuperar unha explotación, de recuperar a plantación de grelos, de intentar mimala, eso é un traballo que no día a día nos vamos, mercamos e xa está, pero antes hai un traballo moi importante de xente profesional e cada vez moito máis preparada e que estuda moito para saber como tratar a súa produción para ter un resultado óptimo para o consumidor. Entón, son feiras gastronómicas, pero que para poder desfrutalas, detrás hai moita xente no sector primario traballando duramente para que nos disfrutemos ese día da feira. Pero por vello un lado positivo, o feito de que dependamos tanto do tempo tamén anima a ver que ten razón en diversificar os días e as ofertas, porque ten pasado tamén, te dicías o caso do ano pasado, ten pasado que o mellor o día da propia feira é un desastre, pero antes tivemos a oportunidade de haber moitísima xente noutras actividades. Sí, claro, entonces estamos onde estamos e de feito temos a terra rica que temos, porque somos así, porque chove, porque fai sol, porque entonces xa sabendo isto, temos que ser valientes, salir á calle, da que chova un pouco, ou á rúa, oye, hai este produto aquí, mira, que están facendo unha actividade para infantil, cos nenos, coas nenas, onde van a aprender a plantar algo, sabes, é cuestión de que a xente saia da casa estos días, que aprenda para dar valor ao que realmente temos. Dende as administracións locais, neste caso dende o Concello, eu penso que temos que ser un escaparate para toda esa xente que traballa e que ten un produto maravilloso polo traballo que fan no día a día. E moitas veces topan coa administración para poñer en marcha, sobre todo emprendedores que nos veñen a consultar, é complicado hoxe en día con toda a burocracia que hai. Entonces temos que ser facilitadores dende as administracións de todo o traballo e que menos que ter un bo escaparate, como é a Feira do Grelo neste caso, para que vendan e darse a coñecer. A elección desta xornada, domingo de Entroido, foi de feito da segunda edición, quero lembrar, a primeira non fora así. A partir de aí, evidentemente, coincide sempre con Troido, isto é tanto positivo como negativo. Poden solaparse, pero a vez tamén se apoian mutuamente. O que pasa é que este ano coincide máis co Día dos Namorados, tamén o sábado, é unha boa ocasión de facer realidade o meme, de entregar ao namorado ou namorada un ramo, pero de grelos, non? De grelos. Houbera unha campaña hai anos lembro perfectamente, con Bandia, que estaba de modelo aí detrás dos grelos, era Dillo con grelos, me parece que era o eslogan. Vamos ter un guiño a eso, con unha decoración que, bueno, un guiño polo amor que lle temos os nosos produtos, o sector primario. Penso que temos que aproveitar esta coincidencia este ano para reivindicar o amor que temos que ter pola nosa terra. Pois queda nada máis que a xente participe, a ciudadanía que se achega a feira, non sei queres convidala, e os produtores e produtoras que leven o seu produto, que aproveiten ese día para vender e para facerse ver. Exacto, moi importante, para vender e para facerse ver, e inda que chova, pois cun paraugas, pois iremos a Feira do Grelo, porque por esa diversidade de produto, por apoiar tamén a un sector, e ademais o grelo que é tan efímero que temos moi pouquiños meses no ano para poder disfrutalo. Pois moitas grazas por acudir hoxe a contalo e que saia todo moi ben esa feira. Gracias. Moitas grazas, vémonos aí. E a todos e a todas, grazas e boa noite.